Boas noites. A modificación das ordenanzas fiscais centrou boa parte do debate do pleno celebrado hoxe no Concello de Lugo. Todas elas se aprobaron, se ben na maioría dos casos algún dos grupos da oposición votou en contra ou abstívose. A pesares da súa aprobación, todos os grupos da oposición coincidiron en sinalar que estas non son as ordenanzas fiscais que se precisan neste momento e que convén reformalas a través da Comisión de Traballo creada no mes de xaneiro polo Goberno local para este fin. Dende o consistorio, a edil Ana Prieto agradeceu o traballo dos demais partidos e comprometeuse a seguir traballando ao longo deste ano nas mesmas. Non son as ordenanzas que nos gustarían, evidentemente, pero se amosaron certos avances no que foron as ordenanzas fiscais. Nos gustaría tamén destacar que no verán de 2015, o ano pasado, antes de empezar o debate, ainda faltaba bastante, ademais, para iniciar o debate, no verán de 2015 a maioría dos grupos falaron de conxelar inequívocamente as taxas. Nos presentamos entón en xullo unha moción sobre a progresividade fiscal e tachouse de inviable. Despois converteuse nunha positiva, pero a fin de contas carreira de propostas para revisar as ordenanzas fiscais e a progresividade fiscal que non entraba dentro do que era o debate no verán, converteuse no trending topic do pleno que as discutiu. Para nós non sen a ser a resposta á situación actual, non responden a medidas dirixidas á creación de emprego, ao fomento dos emprendedores. Para nós non están á altura do momento que estamos a vivir. En estas ordenanzas poderían verse reflexadas todas as preocupacións que decimos e se dice ter cada día. Estas ordenanzas non son as do BNG, como xa dixemos naquel día, pero en todo caso sí que son unhas ordenanzas que avanzaron na progresividade fiscal. Queda moito que afondar, e neste contexto tamén vemos que se cumpliu aquel acordo que a propia Concelleira de Economía nos facía chegar a respecto de que se iba a iniciar unha revisión no mes de xaneiro, algo que dende logo nos vai permitir poder redactar neste ano unhas ordenanzas que poidan avanzar moito máis neste camiño. Evidentemente non estamos de acordo con as ordenanzas que vamos a aprobar, aínda que no seu momento xa reiteramos que a votábamos a favor baixo o compromiso da Concelleira de Economía de facer unha comisión que reformara a fondo, e en isto estamos. Creemos, evidentemente, que se avanzou nas ordenanzas que vamos a aprobar no senso fundamentalmente da progresividade dos criterios verdes, pero nós vamos moito máis alá. Creemos que temos que facer unhas ordenanzas máis equitativas, moito máis progresistas. Pero se todos estamos de acordo en que as ordenanzas que hoxe temos que se van a aprobar definitivamente, según parece, necesitan e é necesaria unha reforma profunda, será que non están ben. Por lo tanto, ese era o que dicíamos nosotros en decembro e o seguimos dicindo hoxe. As ordenanzas que hoxe se traen aquí para a aprobación definitiva non son as acaídas, ni moito menos para o século en que vivimos. E así nosotros presentamos unha serie de iniciativas no seu momento que non se tuveron en conta. E máis, presentámolas en setembro como para analizar con tempo. Ao longo deste ano, como foi o compromiso do Goberno, seguiremos traballando nas ordenanzas fiscais, buscando acordos e consensos entre todos os grupos e, sobre todo, incidindo na xustiza social e na progresividade fiscal. O edificio número 16 da Rúa Montero Ríos, que tivo que arranxar o Concello, sigue sen ser legal. No 2012 o consistorio tivo que arranxar este edificio por concederlle máis alturas das permitidas, pero agora sigue sen estar legalizado na súa totalidade. O Goberno local denegou onte a licenza de primeira ocupación dos baixos e da entreplanta porque se variou o proxecto orixinal. O enfoscado da bóveda da porta falsa que se desprendeu nestes días finalmente non se reporá por unha decisión técnica. Segundo publica hoxe El Progreso, os técnicos responsables do mantemento da muralla aconsellaron que non se repoña o mesmo. O que si fixo a empresa encargada da conservación do monumento foi limpar a zona.
o Sindicato Unións Agrarias denunciou hoxe o reiterado incumprimento dos contratos do sector lácteo e as presións ás que se ven sometidas os gandeiros para vender o leite a perdas. Non podemos aceptar o que nos vai contestar a Administración, que pedirlle que sea o gandeiro individualmente ou que co seu nombre e apellidos e DNI denuncie a empresa en concreto por este tipo de irregularidades, sabendo, como sabemos todos, que a consecuencia desa denuncia do gandeiro levaría implícitamente que lle deixaran de recoller sin ter capacidade de colocar o seu leite. Por lo tanto, a Administración non pode pedirle aos gandeiros que se suiciden para cubrir a ineficiencia e a pasividade da Administración. Non necesita denuncia para saber que hai empresas que están recollendo leite sin contrato en vigor. Práctica moi grave, regulada no propio decreto do paquete lácteo, que, polo tanto, permitiría do oficio poder actuar. Segundo lugar, non se necesita denuncia personal escrita para saber que estes primeiros compradores, dos que estou falando con nombre e apellidos, están propoñendo un contrato leonino a 20 céntimos que supón o cerre da explotación. Creemos que, en aras de buscar unha solución inmediata, é imprescindible a garantía de posta en marcha dun plan público de retirada de leite do mercado que vaya destinado á axuda humanitaria para garantizar o retirar este leite destas explotacións que non están encontrando a quen lle lo compra a precio de mercado, e se a disculpe é que a Administración non o pode facer legalmente porque a Administración non compra leite, Unións Agrarias ofrécese a través de ULEGA, da OPL, a garantizar a retirada dese leite como instrumento legal para poderlo destinar á axuda humanitaria e, polo tanto, a Administración o único que ten que facer é poñer o presuposto. Luís Milla xa non é o adestrador do Club Deportivo Lugo. O técnico presentou onte á noite a súa dimisión por motivos persoais. O novo técnico lucense será o adestrador do xuvenil, José Durán, que foi presentado esta tarde. Yo creo que cualquier trabajo, cualquier reto tiene su responsabilidad. Y para mí no cambia. El coger al Juvenil División de Honor en julio era un gran reto y una enorme responsabilidad, porque es el equipo referente de la cantera y es la imagen del club a nivel de cantera fuera. Y ahora pues estoy en el primer equipo, de responsable del primer equipo, que es la imagen del club y lo que más vende y lo que más se ve. Y ya está. Y la asumo con total naturalidad porque confío plenamente en mi capacidad de trabajo y mis cualidades como entrenador. Bien, muy bien. La verdad que muy bien. Yo creo que tengo una herencia estupenda, o sea, en cuanto a resultados y a trabajo y vamos a intentar darle continuidad un poco desde la idea que tenga yo futbolística y ya está, pero sinceramente las sensaciones son muy buenas. El trabajo, el día a día nos irá diciendo, pero bueno, el que siguió al Juvenil División de Honor sabe cómo es José Durán, el que siguió al Lugo en otra etapa en la que estuve sabe lo que busca José Durán. A partir de ahí irá saliendo y se irá viendo poquito a poco. El que no lo sabe tendrá que esperar, porque tampoco me gusta dar pistas. El domingo jugamos contra Zaragoza y que se curre en el scouting. Dende a pasada medianoite, Luís Milla xa non é o adestrador do Club Deportivo Lugo. O técnico turolense presentou a súa dimisión por motivos persoais e dende o Consello de Administración aceptárona de inmediato. Como é habitual nestes casos, dende o propio club agradeceron o traballo de Milla ata o momento e desexáronlle moita sorte no seu futuro profesional. Aínda que oficialmente non se coñecen os motivos da saída de Milla, o certo que a súa situación na entidade presidida por Tino Saqués non era sinxela. Aínda que non trascenderon oficialmente, sí que se coñecen desavenencias e discusións con pesos pesados da entidade, entre eles o director deportivo Toni Otero.
E todo cunha situación deportiva envexable por moitos. Na súa primeira temporada, Milla cadou o récord histórico de puntos do conxunto lucense na primeira volta e deixa o equipo nunha situación moi cómoda, lonxe dos postos de descenso, pero o xogo do equipo non terminou de convencer a grada. E todo no día no que o xogador do Club Deportivo Lugo, Jon García, explicou a súa versión do seu despido por parte do club lucense. O central vasco asegura que todo foi porque non saudou o presidente Tino Saqués no amigable que xogaron en decembro na Pontenova ante o Viveiro. Ademais, asegurou que Luís Milla lle pediu desculpas polas súas declaracións en rolda de prensa para explicar a saída de Jon García do club lucense. E o Cafés Candelas Breogán visita o Castellón. Os lucenses teñen que gañar para manter as súas opcións de xogar os play-off. Bueno, es una de las revelaciones, yo creo. Como casi todos los equipos recién ascendidos mantienen bloque, hacen una primera vuelta muy buena, pero bueno, ahora tuvieron un pequeño bajón, pero se mantienen ahí y sobre todo, pues bueno, tienen para mí una seña clara de identidad, ¿no? Es que todos van a una, pelean cada balón como si fuera el último, todos tienen claro cuál es su papel, luchan hasta el último segundo, no dan un partido por perdido. Y sobre todo después buscan mucho crear confusión, ¿no? en los partidos, muchas defensas alternativas, match-up, zonas, presionando, cosa que a nosotros pues no nos acaban de salir las cosas. Repasando los últimos partidos, pues siempre que los equipos hacen individual contra nosotros, pues nuestro balance es muy, pero muy positivo. Siempre sacamos ventajas, pero en el momento que nos planteamos una cosa algo extraña, pues el equipo se para, no sabe leer las ventajas. En algunos casos incluso renunciando a tiros que no debemos renunciar, ¿no? Ayer en el entrenamiento pues hablaba con Osvaldo, así como un jugador que a lo mejor buscamos siempre pues el pase perfecto cuando hay que buscar la sencillez y sobre todo pues renunciamos a tiros cuando realmente los tenemos y después nos complicamos la vida. Isto foi todo pola nosa parte. Deixámonos agora con imaxes da exposición Fisuras na vitrina que se pode ver no museo. E despois, co cara a cara entre as dúas candidatas a presidir o Partido Popular lucense, a delegada da Xunta en Lugo, Raquel Arias, e a voceira dos populares na Deputación, Elena Candia. Un cara a cara que estará dirixido polo xornalista Paco Nieto. Así que non se o perdan, que teñan moi boa noite, de ca mañá.